Arturo Cuadrado, pois podemos decir que era un adiantado que hoxe se chama animación sociocultural, non? Porque era un editor, era poeta, era un home que estaba moi preocupado, moi sensibilizado co todo acontecer social e político na Galiza na que ele estaba vivindo. El era, era un home que, tiña unha voz poderosa, non? O sea, logo tiña, sabes estas persoas que parece que teñen un aura, non? Un aura así alrededor deles, como unha luz, unha luminiscencia. E así era Arturo. El foi que foi a comisión que levou o Estatuto a Madrid, el foi nesa comisión, e curiosamente Castelao lle dixera, Arturo, deixa pagado todo o que era os hotéis, os tais, onde estuveron os que foron a Madrid, os delegados, e ali o colle precisamente a Guerra Civil. Xa de ali non volveu a Galicia hasta o ano 1976, o sea, un longo exilio. Xa chega a Francia vai parar a un campo de concentración. De feito, hai uns dibuxos dos campos de Souto e outros compañeiros que foi unha cousa que eles non agardaban, eles pensaban que iban a contar co apoio de Francia ou de Inglaterra, e sabemos pola historia que non foi así, non? Iso foi unha decepción, eso os marcou moito. Quienes lle axudan a sair son xente masóns franceses, porque el era masón. El, de feito, estuvo vencellado a Loxa Vicus de Vigo e a Libredón de Santiago. Como editor, a súa labor é inmensa, non só cos libros, sino tamén con unha tremenda revista literaria como foi o Correo Literario, no? O que Juan Ramón Jiménez quedou impresionado cando topou un exemplar e de inmediato lle expideu a colección completa. O sea, era un home ao que lle debemos moito. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.